O Club Náutico Boiro Marina Cabo de Cruz realizou esta mañá o acto simbólico de izado da bandeira azul, a da Q de calidade e a de Galicia calidade. O porto crucense é un dos poucos en toda a Ría de Arousa no que este ano ondearán as tres bandeiras xuntas. Distintivos todos eles que veñen a recoñecer os máximos estándares de calidade no que se refire a instalación, servizos e xestión. Un feito que enche de satisfacción a directiva do Náutico crucense. Aquí Cabo de Cruz é un pueblinho moi pequeno. É que este pueblinho tan pequeno teña un club que está funcionando ben, que está sendo referente da náutica de Galicia, non hai máis que falar con calquer navegante gallego e todos queren vir para aquí. Somos un náutico que con a situación de Covid, a maioría dos náuticos están tendo unhas caídas dun 20-30% de tránsitos e de usuarios, e nós estamos a full, estamos totalmente completos, temos lista de espera. Eu creo que realmente é un orgullo que as cousas vayan ben. Tamén sabemos que chegará o momento de que non vayan tamén como están indo ahora, pero por eso eu digo que ahora hai que aproveitar. Estamos dun momento moi bo, dun momento que somos o club de moda e temos que aproveitalo. Xe virán tempos peores, seguramente. O acto contou ademais coa presenza do edil de Deportes Marcos Fajardo e do alcalde José Ramón Romero. Os dous destacaron o traballo realizado durante estes últimos anos pola directiva do club para converter a este porto deportivo nun dos mellor valorados de Galicia. Tamén foron convidados a este acto os presidentes da práctica totalidade de clubs e entidades deportivas do municipio, que non dubidaron en facerse a tradicional foto de rigor, unha instantánea que de seguro quedará para o recordo.